Por favor, que centrifugado. Nunca na miña vida, eh? Ai, mi madriña. Entón, non estades para lavar, non? E a miña abogada, porque eu pasei por Vilariño cantando, e as mozas de Vilariño fican no río lavando. E para iso temos que facer como unha especie de viaxe espazo-temporal, e como se estivéramos nun acelerador de partículas, temos que trasladar desde aquí a un punto e a unha data determinada, o 25 de xullo de 1787. Que hai un rapaz que a vai visitar de cando en vez. Un rapaz que ven da vila. E queredes saber quen é ese rapaz? Queredes saber... Ai, que foi iso? Ai, as bestas, como están as bestas? Vai haber que facer unha rapa, eh? Bernardino! Estás preparado? Pois pasa para atrás, desgraciado! Que xa gio eu! A estrela Rosalía, alguén que nos alumeou coa súa vida, coa súa existencia e coa súa obra, e que agora nos alumea como un facho incandescente, no firmamento, a mesmísima Rosalía de Castro! Atención, que ninguén cantaba. E logo pensei, claro, como van cantar? Con esta calor abafante que non deixa nin respirar. Maruxiña, dame un bico que chei de dar un pataco. Eu non quero bicos dos homes que me cheiran a tabaco. Unha onda auténtica de creatividade. Non somos malas, non. Podemos ser ben peores. O que somos é... Bravas!